O presidente da Xunta fixo balance do primeiro ano de xestión autonómica plena do litoral galego e defendeu que o novo modelo permite compatibilizar a protección da costa co desenvolvemento económico. O acto celebrouse en Muxía, onde Alfonso Rueda destacou que a xestión das competencias sobre o litoral permitiu dar maior seguridade xurídica ás empresas vinculadas ao mar e axilizar a tramitación administrativa. Segundo explicou, durante este primeiro ano resolvéronse máis de 1.800 autorizacións e concesións grazas á simplificación dos procedementos. O presidente tamén puxo en valor a autorización para ampliar o período de apertura dos establecementos de tempada dende a Semana Santa ata finais de outubro. Sintámonos orgullosos, sigamos dicindo que non queremos facer outra cousa que seguir conservando o que temos, pero que nos siga permitindo vivir, que somos os primeiros que queremos que estas maravillas sigan así moitísimo tempo e que estean aínda máis bonitas, pero para iso fai falta ser intelixente, non fai falta ser dogmático, ni moitísimo menos. Os que din que non hai que facer nada para que todo siga igual non teñen ninguna razón, hai que facer cousas para que non todo siga igual. Se pode ser que estea aínda máis bonito. No mesmo acto presentouse a aplicación móvil e a sinalización oficial do Camiño do Litoral, un itinerario de 1.300 km dividido en 52 etapas que reunirá Ribadeo e a Guarda, atravesando 78 concellos costeiros. A ruta entrará en funcionamento o vindeiro mes. Rueda asegurou que a xestión directa do litoral demostra que é posible impulsar a actividade económica sen renunciar á conservación da costa e animou a seguir avanzando neste modelo de autoxestión.